cursito que sempre se toca a ti de cerrar a porta, que está bien. A última da fila. Gracias. Muy bien, abrimos la sesión. Muchas gracias por acompañarnos. Ya vamos a dar las preguntas contestadas por escrito, también van las que metestes ahora. Os anteriores preguntas. Pareceme ben, se me pode deixar falar. Este é por vostede. Se me deixa falar, xa que aparece co tema das preguntas cambio non toca. Quero dicir Por que... favor, permítelo usted. Estou preguntando se me deixa falar. Porque Aprenda- ven agora con as preguntas cando non toca. Aprenda o Isto procedimiento. non toca. Isto funciona desta maneira. Vale. Eso non aprenda o procedimiento. Vale, pois xa direi o procedimento Dígame. cando cheguemos ao punto de preguntas. Bien, muchas gracias. Bueno, vamos a empezar por la parte resolutiva no apartado número 1. Aprobación da acta da sesión anterior. O xeto aquí ainda non pode votar, vale? Outro a favor? Outros en contra? Abstencións? Xeto número 2. Aceptarse poder a toma de posesión de don José García Roibás como concelleiro no Concello de Guadalajara. Vale. Suxeito, levántate. Xuras ou prometes pola tua conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo do concelleiro do Concello de Guadalajara como lealtad ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí. Moitas gracias. Quedas posesionado no citado posto e no exercicio dos seus criterios en asunción das obrigacións inherentes ao cargo de concelleiro. Moitas gracias. Punto número 3. Votamos, isto hai que votalo. Outros a favor? Outros en contra? Abstencións? Gracias. Expediente 258-2025. Aprobación se procede da modificación do régimen retributivo, dedicacións a retribucións dos membros da corporación. ¿Teñen algo que dicir neste punto? Sí. Quen quer a palabra? Quere vostede primeiro? Ten a palabra. Bueno, usted non explicou a proposta que ven aquí, que debería de explicala. Usted o que fai agora é cambiar a dedicación que tiña Marcos Galego, o seu concelleiro, e pasarlla a concelleira de Políticas Sociais, Infancia e Ensino, doña Margarita Galego. Bueno, en base a isto, nós xa empezamos a entender moitas cousas. Está claro que a única concelleira que ata agora non cobraba, agora de repente tamén empeza a cobrar. Por suposto que sabrá esta concelleira que a partir de agora vamos exixir que sexa merecedora deste sueldo, porque xa estamos acostumbrados a que o resto dos seus compañeiros que cobran, pouco se lle viu facer, ou nada, están cobrando sin pegar golpe, e polo que vimos ata agora, esta concelleira tampouco non se lle viu facer moito. Entonces, vamos a ser exixentes co cumprimento das súas funcións, non? Despois imos ter un pleno extraordinario, que xa falaremos máis tarde desto, pero, desde logo, aceptar este soldo para nós é unha clarísima declaración de intencións. Xa sabemos perfectamente que estades dispostos a todo simplemente por gañar uns cartiños, e, dende logo, non entendemos como atrevedes a cobrar isto cando está caendo o que está caendo neste concello, tanto dende o punto de vista económico, con un concello totalmente en bancarrota, totalmente fundido, con deudas a proveedores, con créditos bancarios, como dende o punto de vista da legalidade, non? Con un alcalde condenado por corrupción, que unha concelleira se preste a seguir colaborando con ele e que se preste a seguir traballando con ele por 700 euriños e 14 pagas, xa deixa, ben claro o que podemos esperar arriba, non? Nós, desde logo, vamos a votar en contra disto, non vamos a ser cómplices de que se siga fundindo o concello, e seguimos pensando, e podemos demostrarlo, que é o goberno máis caro da historia da Guadalajara.
Unha, seguimos pensando tamén que hai concelleiros que non pisan o Concello e que non merecen o que están cobrando. Pero está claro que vostede se vale dos cartos de todos, dos impostos de todos, para mantelos calados e comprar o seu apoio e seguir sentado nesa silla. Pero xa lles digo que se lles está acabando a bula. Despois é fácil decir por aí pois, que é moi difícil traballar con este señor, que eu non tuve nada que ver co que fai, nin co que fixo. É moi fácil decirlo por aí adiante, pero cando chega o momento que é aquí, é a hora da verdade, que é cando tedes que votar, collemos os 700 euros para o bolsillo antes de poñer a nosa dignidade por diante, non? E, bueno, no caso do señor José, bueno, darlle a benvida ao novo concelleiro, e xa ves, nos planes da Diputación non tuveches moita sorte, amigo, pide que quedar sin nada, xa ves que os outros o que non corre boa, así que pide, que estás na hora de pedir. Non teño nada máis que dicir. Señora Tato. Pois eu, a ver, vou votar en contra porque votei en contra xa no pleno da organización dos outros concelleiros, entón vou seguir sendo fiel ao voto, pero a ver, estou segura que Margarita, para mí, con diferencia de todos os que están no goberno local, é unha das que máis traballa, ou a mí así mo ten demostrado que sempre é a persona que recurro e me resolve. Pero para min, fora desto, este soldo vanse má cabeza das cousas. Bueno, con o novo concelleiro ben para estar aí sentado na silla e como a maioría decirle amén a todo o que diga o alcalde, como non vai levar un soldo, só por decir amén. E a min o soldo de Margarita, a verdad que le veo unha decisión. Me parece que é unha maneira de comprala. Como dixo Mari Carmen, vai haber outro pleno e a ver que pasa nese pleno, e oxalá me equivoco. Pero ese soldo, Margarita, para mí foi unha decisión, que aceptaras eso. Vai haber outro pleno e a ver que pasa. Eu teño que retirar, oxalá. Votos a favor? Votos en contra? Ahora aquí temos que votar a ausencia por separado da incorporación de dous asuntos. Como se aprobou o orzamento con anterioridade a concesión do plan máis provincia, non se puido orzamentar de forma exacta as cuantías dos proxectos de gasto. Por iso é necesario fazer estas dúas transferencias de crédito. Unha de 37,79 euros, está no 263/2025, que son as máquinas do gimnasio, e a segunda de 15.055,17, que é a humanización de Cabanelas. Votamos a ausencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Claro, pois entón aprobamos primeiro a transferencia de crédito de 37,79, que está no expediente do 263/2025. Votamos. Votos a favor? Teño algo que decir nesto. E dá a palabra primeiro. Esta, e de paso xa lle digo da seguinte. Eso mesmo. Usted- Acortamos. Usted está dicindo que ten que facer estas transferencias de crédito porque no presupuesto non orzamentou isto. Usted entón non sabía o que tiña a súa disposición da Diputación do Plan Más Provincia. Usted iso sabía o de sobra, xa con antelación de facer o presupuesto. Como non presupuestou isto? De forma exacta, señoras e señores. Vale. De forma exacta, sí. Como agora traballo neste Concello, e aprobamos o orzamento con moita anterioridade, pois por iso pasan estas cousas, non se preocupe que os números van a salir. Votamos, ten algo que decir, señora Tato? Non. Pois votamos a primeira a transferencia de crédito do expediente número 263/2025. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E agora votamos o expediente número 264/2025. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Pasamos á actividade de control. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía de 17 de marzo de 2025 ata o día 11 de maio de 2025. Dar conta do período medio de pago correspondente ao primeiro trimestre de 2025 remitido ao Ministerio de Facenda e Función Pública en data 30 de abril de 2025. Punto número 6. Dar conta da exclusión trimestral
execución trimestral correspondente ao primeiro trimestre de 2025, remitido ao Ministerio de Facenda e Función Pública en data 30 de abril de 2025. Teñen alguna moción de urgencia vostedes? Non. Vale, pois nós temos unha. Vamos votar entonces a urgencia da moción. Así yo la fago chegar. Hagan un favor e pasen unha tamén a señora Tarte. Moitas gracias. Votamos a urgencia, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Como é sabido, no ano 2008 produciuse o traslado dos escolares de educación secundaria, ESO, do centro de Agolada ao centro de ensino secundario de Lalín, en concreto o IES Laxeiro. Foi unha medida rexeitada por moitos pais e nais, así como a asociación da AMPA, chegando a convocar diversas asambleas e xuntanzas que finalmente non se impediron o cambio. Este goberno pretende reverter esta decisión e voltar a traer a educación secundaria ao centro educativo de Agolada. Entre as razóns polas cales consideramos esta medida factible, sinalamos: contamos con as instalacións suficientes para ofrecer un ensino secundario, xa que moitas das aulas do centro de Agolada están baleiras. Contamos con moitos pais e nais que estarían a favor de que este centro ofrecese a educación secundaria, dada a comodidade que isto supoñería. Mellora de calidade educativa, xa que sería un ratio de alumnado moito menor que no centro de Lalín, axudando a personalización da aprendizaxe. Contamos con os servizos integrados, comedor e transporte escolar, polo que estarían ao servicio tamén da educación secundaria. Temos o exemplo de outros centros vecinos, como o de Rodeiro, que teñen situacións demográficas similares ás do noso concello, e mantén a educación secundaria. Solicitamos a Consellería de Educación presidida por don Román Rodríguez que considere esta proposta para voltar a contar con a educación secundaria obligatoria no ciclo actual plurilingüe de Agolada. Teñen algo que dicir? Sí. Non. Bueno, pois nós vamos a votar a favor esta moción porque todo o que veña para Agolada ben vindo sexa, pero dende logo que bueno, hai que ser realista e hai que ser objetivos e non temos neste momento, por desgracia, suficientemente alumnado como para que veña a secundaria para aquí, porque bueno, xa sabemos a situación demográfica do concello da Agolada, sabemos que moitas veces incluso teñen que, bueno, pois xuntar unidades, porque en moitas unidades non hai máis que 5 nenos. Entón, bueno, fala vostede das instalacións, por suposto, que hai unhas instalacións estupendas. Agora mismo está gastando a Consellería no colegio 600 e pico mil euros, por suposto que hai unhas instalacións estupendas, gracias á Consellería de Educación. E vostede o que ten que facer conforme o colegio é pois, dedicarse ao seu mantenimento e a cosas bastante graves que creo que non se está dedicando vostede é que dedique ao mantenimento do colegio e deixese de presumir do traballo que fan por demais. Nos, xa digo, imos votar a favor, pero que quede claro que obxectivamente eso, pois, polo ratio que temos de nenos e polas unidades que moitas veces nin será cumplido en cada unidade o número mínimo de nenos, pois sabemos que isto non é viable. Señor Tato? Eu, lógicamente, vou votar a favor, creo que xa no seu día, como se explica, non se debeu deixar marchar e que vai estar complicado, se hai que ser realistas, pero sí, o apoio do negar non teñen todo o momento. Pois loitaremos para que seña do lado do tren. Votos a favor? Moitas gracias. Punto número 8. Moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular de Agolada para que se arranxe a aldea de Barreiro na súa totalidade. Ten a palabra. A Deputación de Pontevedra financia a través do Plan Mais Provincia actuacións nos concellos da provincia de Pontevedra. En concreto, no noso, son máis de 600.000 euros os que invirten en 3 liñas de actuación: contratar os traballadores para a cultura e, sobre todo, para infraestructuras. A parroquia de Barreiro leva algúns anos sin ningún tipo de actuación. Fai 2 anos, os cartos destinados para esta aldea, o alcalde decidiu desvialos para outra actuación.
a pesar de que a aldea ten varios tramos nun estado realmente lamentable. E necesita, dende hai anos, un arranxo integral hacia o Pradeiro e dende a carretera da Diputación hacia a Igrexa, igual que de cara á aldea de Artondo. Fai uns días vimos con asombro como o alcalde, no canto de utilizar a financiación da Diputación para o ben común, e onde máis falta facía, presenta un proxecto para arranxar un tramo que só beneficia a 2 casas, unha delas donde reside todo o ano o seu pedáneo. Por ese motivo, porque nos parece unha discriminación ao resto dos veciños e veciñas de Berredo, que se ven afectados todos os días por como se atopa a aldea de Berredo, facemos dentro o Partido Popular de Golada a seguinte solicitud: que se presente de inmediato o proxecto modificado da aldea de Berredo e se lle remita á Deputación de Pontevedra para a súa modificación e aprobación en Xunta de Goberno de dita institución, e así se modifique o actual para facer o arranxo das zonas máis afectadas, como son o Pradeiro, a pista que vai á Igrexa e a que sube pola aldea de Carárton. Que se non se quere facer dita modificación para reemplazar este proxecto, ademais do actual se arranxe a aldea con fondos propios, que ten que quedar arranxada a maior brevidade posible. Bueno, hai un pouco que estábamos arruinados e agora di que quere que por fondos propios para arranxar unha aldea. Felicito, señora Seixas. Ten algo que decir? Sí, eu quería saber, vou votar a favor, porque todo que sea arranxar, pero eu, o pouco que sei, eu creo que para arranxar en Barreto fan falta uns permisos de patrimonio, non? Polo tema da Igrexa e o Cruceiro. Eses permisos están, solicitáronse porque os permisos de patrimonio tardan, é o que eu sei. Non sei se alguén me pode decir algo ou non, o arranxo está de falta. A aldea está que cae. Darei contestación á súa dúda. Hai 2 anos quixemos facer a carretera desde a Iglesia hasta que vai para Brántegas, por tamén por diñeiro da Diputación, e Patrimonio non nos lo autorizou. Alguna cuestión máis? Sí, Señora Seixas, por supuesto. Xa que vostede sacou o tema de patrimonio e aí nese vídeo famoso que fixo de 8 minutos botando pestes contra todos, contra a Xunta, contra a Diputación, contra a Romana e contra todos eles, dixo vostede que iba a sacar un documento e conforme o patrimonio non lle deu permiso. Pódenos enseñar ese documento? Cando chega un momento... No, pero usted dixo que neste pleno, home, traigo a moción de Berredo, usted está dicindo que patrimonio non lle deixa arreglar a pista. Enseñenos o papel. Cando chega un momento será así. No, pero enséñenos. Non se preocupe. Pero non, porque non enseña hoxe. Cando lle vai dicir a verdade aos veciños do que está pasando ali en Berredo? Cando responda. Cando lle vai dicir a verdade? Non, pero digo hoxe aquí. A ver, señora Seixas, Pero por que isto non non lle é di- un debate de Pero tamaño. por que non lle di a verdade? Fale, por favor, e cando Vale, termine, mire, díganos. vou falar. Non corto a palabra. Non se preocupe, vou falar. O certo aquí é que vostede tirou un muro que non tiña que haber tirado, non pediu permiso a patrimonio, saltouse a lei como xa nos ten acostumbrados, que iso xa é o pan nuestro de cada día de usted, mete en problemas aos veciños, porque usted salta esa legalidade en todo momento, mete en problemas aos veciños. E resulta que agora o patrimonio o que lle di é poña vostede as cousas como estaban e despois usted ten permiso para arreglar a carretera. Que fixo vostede? Fixo o muro como lle deu a santa gana, sin pedir permiso, saltándose a lei. Por que non lle di aos veciños? Porque, home, hoxe non vexo aquí veciños de Berredo, pero usted ten engañados a os veciños de Berredo. Non lle permito que alzado. Pero usted... Aquí non padecemos nada de xo. Mire, pero Por usted favor, non se entendemos por que non o lle enseña o paso. papel de patrimonio? Se fale baixo, fale baixo. Sí, pero por que non lle enseña o papel de patrimonio? Porque dixo no vídeo que tiña un papel, que patrimonio, votando contra patrimonio as culpas, pero por que non lle enseña o papel? Porque usted non lle convén enseñar o papel, verdad, señor alcalde? Usted pensa que ten o as, pero cando usted ten o as, xa o teño eu antes. Home, xa sabemos. Claro. Entonces, contelle a verdade aos veciños, Non vale? grite, por Dios. Vale. Por favor, eu Contelle pido a que verdade non aos veciños grite. do que Non usted grite. está pasando, porque aquí na Golada non hai lei de transparencia. Os veciños Desde saben. que usted está, non hai lei de transparencia. Pregúntelle aí ao secretario se hai lei de transparencia. Pedro, cando nos entramos no 2019, houve ali un derribo por un traballo que fixera o Partido Popular dunhas pedras al año xatadas. Moi ben. Que deu todo po chavo. E Todo non o usted reconhezo. pediulle permiso ao patrimonio para repoñer
Verdad que seguro, sí? señor alcalde. Sí, e pedironlle permiso ao patrimonio para repoñer o muro. E para poñer aquelas pedras cerradas da canteira, pedironlle permiso. Sí, que hasta teñen as marcas da canteira, aqueles pedrolos grandes. Para iso pedironlle permiso ao patrimonio. Permitiulle patrimonio poñer aquele muro. Xa, non sabedes, verdad? Xa, pero o patrimonio sí o sabe. Vale, non teño nada máis que dicir. Arreglo o muro, volvo ás condicións e despois arreglo a carretera. Señora Tato, ten algo máis que dicir? Votos a favor? Nós, por supuesto. Votos en contra. Siguiente moción. Moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular de Bleda para que se realice un adecuado mantenimento e renovación dos parques infantiles. Ten a palabra, señora Seixas. As áreas de xogo infantil son fundamentais para o desenrolo dos máis pequenos. A súa ampliación, mellora e mantemento son unha necesidade para as nosas aldeas, porque creando e conservando áreas de xogo estamos tamén apoiando as familias que están fomentando a subida da poboación no noso concello e que tan importantes son para un concello como o noso cun descenso demográfico tan acusado. Un bo exemplo da contribución á subida da natalidade, ademais do casco urbano, é a parroquia de Borraxeiros, que nos últimos anos é a parroquia rural que máis aporta e, polo tanto, a que máis hai que prestar atención en canto aos servicios relacionados ca infancia. Neste momento, vemos como 3 parques infantís que existen na actualidade na parroquia están prácticamente inservibles. Están totalmente deteriorados e cada día en peor estado, con elementos desgastados, rotos e inservibles para que os nenos e nenas disfruten deles. Ademais de que fai anos que non se actualizaron, dispoñen de materiais que non deberían ser aptos para o xogo, como a gravilla ou o cemento, xa que súmase a non poder ser utilizados o risco de poñer aos nosos nenos en perigo por caídas ou cortes que se poidan producir. Polo anteriormente exposto, dentro do PP da Golada solicitamos que se poña en marcha un plan de conservación, mantemento e limpeza dos parques infantís de todos os parques do concello, para que se manteñan limpos e se renoven as súas instalacións conforme a legislación vixente. Propoñemos que se estudie a posibilidade de instalar parques infantís cobertos, empezando polo casco urbano e outro, preferiblemente, na aldea do Quinteiro, que neste momento é onde se concentran máis cantidade de nenos e nenas para que no inverno poden disfrutar do parque durante máis horas e se renoven por completo as súas instalacións nos 3 parques existentes na parroquia de Borraxeiros. Que se teña en conta as circunstancias das demais parroquias para ecualizar os núcleos de máis población infantil e así acometer actuacións dirixidas a este público, sexa parques, locales, etc. A unha hora quere que fagamos escaladas. A outra hora quere que fagamos aceras. A outra hora quere que fagamos todo. Chamamos a atención por cambiar a ventana no concello. Mire que máis está aquí hoxe. Dicindo que estes cartos foron por outro lado cando sabía vostede que tiñan que vir para aquí. Cando chega un momento, xa nós sabemos o que temos que facer, señora Seixas. Non perda cuidado que se alguén mirou pola natalidade deste concello como nós dando grandes axudas. A xente. Ten a palabra, señora. A ver, eu voulles votar a favor da moción porque realmente os parques infantiles están feitos en un estado de abandono e se hai menos hai que pelear e para que non máis. Entonces parecemos algo ilógico. Incluso eu ampliaría os parques infantiles non os parques estes de xente maior, onde non hai nenos, poñerles para que eles teñan tamén. Xa sí que temos un gimnasio. Para os do Berredo, a xente maior do Berredo do Miñané que está aí, Cristina, non vai vir ao gimnasio. Entonces poñer onde hai máis xente maior, non digo unha aldea de 3 personas, pero algo para que podamos facer. E os parques que están en estado de abandono total. Menos non pode ser. Señora Seixas? Bueno, en principio voulle responder ás ventanas do Concello, que me di que protestei por elas. Eu non protesto por nada de ninguna subvención que veña da Xunta, porque isto está arreglado gracias á Xunta, non polos seus fondos propios, que non ten un peso. Pero isto está arreglado gracias a unha subvención da Xunta. Pero mire, estas ventanas valían perfectamente. Usted vai a, creo que non pasea moito polos centros que ten, polos locales que ten polo Concello, porque se usted vai á Casa da Cultura non se lle ocurre metelos aquí.
crea musgo verde dentro da Casa da Cultura e chove. Non grite. Non estou gritando. Está gritando. Para nada, non estou Eu non dá gritando. conta, pero está gritando. Bueno, xa está. Non grite. Mire, usted non lle convén o que lle digo. Vai usted á Casa da Cultura, a ver se lle facía mal falta á Casa da Cultura ou ao Centro de Salud, que lle fai falta aquí ao Concello que estaban perfectamente. Así que, unha é iso. Outra xa sabemos que lle pido que faga carreteras, que faga parques, é que usted non ten que facer. Usted non se ten que dedicar a andar pechando empresas. Usted ten que se dedicar a iso, a buscar a financiación para facer os parques e para arreglar as carreteras e para todo iso. Iso é o alcalde. O que quere que o arregle. Terá que arreglar. Usted, claro que pido, é logo como non vou pedir. E non se preocupe que se estuvera eu no seu sitio había pedir e había ir por todas as portas. Pero os parques non habían estar así. Eso digo eu. Teño máis que dicir. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, preguntas xa están todas contestadas. Hai algún robo? As preguntas non están todas contestadas. Usted pode contestalas por escrito. Señora, pero eu teño dereito a facelas aquí en pleno. E vou a facer, diga usted o que a queira. legislación, porque eu voto. No, leo Mire a mire, legislación. usted pode contestalas por escrito, pero usted non me pode prohibir de facer as preguntas aquí en pleno. Señor Se secretario, usted non as quere contestar, vou hará levantar a usted. sesión. No, bueno, pues levante, eu vou seguir facendo as preguntas, vale? Fago o que queira, porque me asesorei e da outra vez xa me pillou co pé Chamo cambiado. orde por primeira vez. Chámame cando queiras. E ainda que me chames a 3 veces, eu vou quedar aquí facendo as preguntas. Vale? Chamo orden por segunda vez. Cando queira. Non falta o respeto. Vemos que a este nos concello. presenta unha factura de máis de 800 euros e no concepto aparece comida de alcaldes mostra de artesanía. Pode dicirnos cantos alcaldes dos que viñeron á mostra de artesanía Chamo orden foron por terceira comer? vez. Señor secretario, votamos. Ese día vostede non se acompañou, ademais de alcaldes de membros do seu goberno, integrantes da súa lista que non son concelleiros e incluso simpatizantes seus. Tamén aparece outra factura por valor de 1.500 euros, pois que se pagan tratamientos dentais a unha soa persona. Pode dicirnos de que tratamento se trata? É un familiar dun traballador que vostede contrata habitualmente para o Concello? Comprobou vostede as rentas dos demais veciños e veciñas para saber se se axustan á emerxencia social? Pode dicirnos a que se deben os 900 euros que tivo que pagar en concepto de asesoramento xurídico igual que o xuízo recentemente? Tido vostede algún xuízo por despido improcedente? Noutra factura vemos un importe de 10.000 euros por reconstrucción de rotonda. Foi esa rotonda que se tivo que reconstruir debido a un golpe que lle deu un vehículo no polígono industrial? Se é así, non se fixo cargo o seguro do vehículo destes destrozos? Según información que nos trasladan os veciños, fai uns días vostede levou un camión grúa, unha pala propiedade do Concello para prestarlle a un particular. É verdade isto? Se é así, prestaría vostede os enseres do Concello a calquer particular que veña a solicitalos, xa que todos os veciños e veciñas da Golada teñen dereitos por igual, sin ningún tipo de discriminación por ser amigos ou non do alcalde? Intenta vostede mercadear votos e facer favores a amigos a conta dos impostos de todos os veciños e veciñas da Golada? 6. A vostede parecelle que é máis prioritaria unha pista que vai a unhas fincas e uns casetos de animais que arranxar as aldeas e pistas que transitan moitos veciños todos os días están en estado lamentable como a aldea de Guerredo? Non quererá vostede beneficiar os seus amigos? En total aparecen facturas de 144 comidas por valor de 3.085 nun establecimiento e facturas de 81 comidas en dous establecementos. En total, 4.155 euros en comidas en 5 meses. Pode darnos algunha explicación sobre isto? É verdade que vostede vai aos establecementos e invita de maneira persoal a outras persoas e a salida do establecimiento apunta estas comidas a carga do Concello? Vostede a 31 de diciembre, según datos que nos facilita o secretario deste Concello, debe 862.839 euros a proveedores e ten unha deuda viva nos bancos de máis de 300.000. En total, 1.100.000 euros, como pensa facer vostede frente a esta situación económica. Estes datos son un invento do PP, minte o secretario do Concello. É vostede consciente de que neste momento está a situación económica bastante peor que cando este Concello tivo que entrar nun plan de axuste? Parecelle que seguir derrochando, cobrando sueldos e pagando comidas nos vai a sacar desta situación? Cantos saneamentos fixo ou programou vostede nas aldeas, desde que é alcalde? A vostede concédeselle unha axuda por parte da Xunta de Galicia pola Consellería de Medio Rural despois de solicitar as axudas de bioseguridade para a mellora e construción de centros de limpieza e desinfección de vehículos por estrada de Gando Vigo.
foille concedida por un importe de 25.000 euros en setembro e vostede presenta a renuncia á axuda en novembro do mismo ano. Por que renuncia vostede a esta axuda? Foi debido a que non tiña a cantidade necesaria para confinanciar? Fixo vostede algunha xestión para a Consellería de Medio Rural para que unha vez que rematou o plazo de alegacións do estudo de iniciación se agilizara o proceso de decreto das parcelarias? Comenta vostede en privado que se pon a cabeza do non altri, pero realmente está vostede de acordo con a súa implantación? Quen leva o control do uso dos vehículos do Concello? Vemos en múltiples ocasións que persoas que están contratadas polo Concello teñen acceso a estes vehículos o perxicio en responsabilidade civil, que eso nos poñería a todos se pasara algo grave. Dá permiso vostede persoalmente? Quen leva o mantemento das 14 depuradoras que hai en todo o Concello? Dixéronnos algúns veciños que vostedes estiveron queimando con gasoil documentación do Concello en Coteimil. Pode dicirnos se é certo isto? Se isto foi así, non lle parece que hai mellores maneiras de destruir documentación, porque a destruía nunha queima, ten vostede algo que ocultar? Que vai facer vostede coas ventanas e as portas que sacou do Concello? Vai facer vostede o mesmo que fixo co fresado da Nacional 640 que almacenou nunha parcela do Concello e despois repartiu a particulares como lle deu a gana? Sabe vostede ata onde están os límites do Concello da Golada? Parece ser que foi supervisar as obras ao Concello de Lalinte. Tivo tamén algo que ver cos arreales que se non inventa? Cando se nos vai presentar a liquidación do 2024 que xa se rendiu fora de plazo? Segue sin presentar ao Ministerio? Cando tenen vostede pensado arranxar as aceras do Cobo que están todas levantadas? Para o proceso de selección dos traballadores do Plan Más Provincia, fai vostede todos os anos o mesmo exame? Ten vostede caducado o Plan de Igualdade? Pensa vostede actualizalo pronto ou da igualdade a vostede que parece un conto? Unha das aspirantes por oposición libre de administrativo no proceso selectivo aberto polo Concello da Golada, vemos que nos días 26 e 27 de maio presentou unha documentación que foi analizada polo Tribunal e tamén presentou unhas alegacións contra o proceso selectivo. Pode dicirme vostede que pasou neste proceso selectivo e que reclamaba a dita aspirante? Temos moitas chamadas de queixas pola recollida do lixo, que non se produce regularmente. Os contenedores de algúns lugares xa non teñen sitio para depositar máis basura e desbórdanse, caendo moita polo chan e dando unha sensación de insalubridade e de moi mal olor. Sabemos que o camión está estropeado en moitas ocasións, polo que os traballadores non poden realizar o seu traballo. Pode darnos unha explicación a isto? As luces, tanto do casco urbano como de moitas aldeas, están descontroladas e non dan o servicio adecuado, xa que de día están encendidas e de noite, cando fan falta, apagadas. Que pode dicirnos desto? Pediulle vostede a algún veciño que comprara material para un muro que formaba parte dunha obra pública? E, por último, cando pensa vostede arranxar a fronte da Plaza da Verdura que se queixan os feirantes que non teñen auga nin para lavar as mãos? A la fin. Está a suceder a luz pública no Concello que non sepamos nada. Cando temos unha incidencia avisamos aos electricistas para que hagas. O problema é que a recollida da basura nin